Compañeiras e compañeiros, a estafa das preferentes que se negan a resolver ou a crise hipotecaria asesina de persoas como signos da política do Partido Popular ao servicio exclusivo dos intereses dos poderosos da banca. Unha política onde a banca gaña, o pobo perde. Chamada crise financeira, ten que pagala, en opinión do Bloque Nacionalista Galego, quen a provocou e non quenes apadecen. Na Galiza, a crise das caixas non se pode resolver pola vía da expatriación do aforro ou a costa do sangue dos galegos e galegas. A solución a esta desfeita financeira no noso país sigue pendente e por iso insistiremos outra vez comisión de investigación no Parlamento Galego para depurar responsabilidades políticas e de xestión, devolución íntegra das inmorais indemnizacións multimillonarias dos exdirectivos, responsabilidades penais para os xestores causantes da desfeita, devolución íntegra dos cartos aos estafados polas preferentes banca pública galega. E da crise hipotecaria, o primeiro responsable é a banca e o poder político que permitiu e alentou prácticas a todas luces inmorais. De permitir os desafiuzamentos salvaxes son responsables os gobernos, agora o goberno do Partido Popular, antes o goberno do Partido Socialista. As persoas nin son responsables nin teñen que pagar as consecuencias de ter perdido o traballo, de ver reducidos os seus salarios ou da depreciación do valor dos seus inmóveis. E por eso, para o Bloque Nacionalista Galego, é unha burla macabra o paripé Partido Popular, Partido Socialista, de aparente búsqueda de solucións para parar estos desafiuzamentos salvaxes. É unha burla macabra, unha burla negra, porque son os mesmos Partido Popular e Partido Socialista que votaron unha e outra vez contra propostas como as do Bloque Nacionalista Galego para modificar a lei hipotecaria ou a favor da dación en pago. Como burla macabra é o entender do Bloque Nacionalista Galego o decreto do goberno Rajoy, que nada resolve porque nada sustancial cambia. Se trata simplemente dunha operación cosmética inaceptável. E por eso o BNG insistirá, combatirá e estará ao lado das víctimas ata conseguir unha solución xusta, que pasa inevitablemente porque a banca pague as consecuencias da súa mala cabeza, da súa avaricia insaciable.